O proxecto do Parque Acuático de Meis está dividindo a comunidade de Montes de San Vicente de Nogueira. Na última asemblea realizada a semana pasada, a directiva informou que a empresa pagou o pasado ano 40.000 euros da súa débeda, unha débeda que se situaba nos 126.000 euros. Parte dos socios da comunidade de Montes poñen en dúbidas as xestións realizadas entre a directiva e a empresa e reuniron as sinaturas necesarias para solicitar unha auditoría. Pola súa parte, dende o Concello, solicitaron unha reunión coa empresa ao descoñecer as súas intencións para retomar os traballos. O que pedimos é información e seriedade por parte da empresa. Nós fomos serios e queremos que sexan serios con nós. E en esa situación estamos. Eu onte lle pedín explicacións por eso. Enterome pola prensa de que hai polo menos un pago parcial á comunidade de Montes e que se vai a retomar a obra en enero e non me parece ben que o sepa a comunidade de Montes e que non o sepa o Concello. Por iso eu lle pido explicacións á empresa. Segundo informan comuneiros presentes na Asamblea, a débeda actual da empresa coa comunidade de Montes é de 86.000 euros. Unha débeda que se verá reducida en xaneiro, xa que a comunidade pode executar os 30.000 euros do aval da empresa por ter paralizados os traballos. Unha situación similar na que se topa o Concello, que solicitou executar o aval de 100.000 euros, xa que a empresa non arranxou os desperfectos causados na zona tras o inicio das obras. Certo que nós iniciamos os informes técnicos para a execución do aval e mentre non teñamos novas, pois vamos a continuar, porque como digo sempre, os veciños da zona son os que transitan todos os días por esos viais que están en tan mal estado. Estes días de choiva todavía peor e non teñen por que sufrir os inconvenientes dunha empresa que ten un negocio paralizado nun terreo dunha comunidade de Montes, pero realmente o que está en mal estado son os camiños municipais. Nin o Concello nin os veciños que transitan por esos camiños teñen que soportar ese malestar e eses inconvenientes, non? Unha vez se rematen os trámites, o Concello poderá executar o aval, xa que as rúas se arranxaron con fondos propios do Concello. O xoves terá lugar a reunión entre o goberno local e a empresa, un novo encontro coa esperanza de que a compañía retome os traballos e que Meis poida ver, ao fin, o seu parque acuático.